Hola, amigo. Hola. ¿Cómo te llamas? José Ramón, No me digas, somos tocallos. ¿Y dónde estás, José Sí, Ramón? señor. ¿Dónde estás, ti? eu en Camariñas. Home, gran Bien. lugar. Un saúdo para Camariñas e a vila que tes en fronte moi bonita que se chama Muxía e que están en festas. A Virxe da Barca. A ver, José Ramón. Ahora, ainda non acabaron as festas. Bueno, a ver, No, a que anécdota va. do chocolate. Teñen a festa de máis esta fin de semana Sí, na sí, Barca. sí, sí. A ver, José Ramón, contanos. Eu quería contar unha receita que fago con chocolate que está boísima. A ver. Pero na tele non se poden decir marcas, non? Bueno, a ver. Bueno, A ver, non pasa nada. A ver, di. pasa nada. Ti di. Vale, vale. É que para facer esta receita hai que coller unha nocilla dunha marca calquera. Vale, bien, non digas o nome, non digas o nome. Vale. Que me gusta. Eso, sin decir Pois nome. é un bocadillo que leva a nocilla. Bueno, vale. E tamén chourizo. Como que É o chou? mellor bocadillo do mundo. Pero Para min é un inventado. Pero chourizo así cortado en rodaxas ou como, así? pero Sí. é unha porcallada. Bueno, eu estou por probalo que tampouco vai. pasa nada. Pero non me tira moito a idea, José Ramón. No. Primeiro, mira, vou Nocilla. dar unha idea. Inventazo. Sí, de verdad está bo. Probastedes algún Boísimo. a crema de chocolate con... E está bo? Hai xente que está dicindo aquí unha... É que eu Está creo ben. que a idea sería primeiro comer un bocadillo de chourizo e despois comer un bocadillo de nocilla. E xa estaba. Home, claro. A ver, ti comi... Espera, que temos aquí, José Ramón. Ti como te chamas, perdón? Joana. Ana, probaches algo? Ah, Joana. Probaches algunha vez o bocadillo de crema de chocolate con chourizo? Y de Nutella con horquillas. Como? Bueno, de crema de outra crema de chocolate, non é nocilla, é Nutella. Veña que salen Non todas. queren salen todas. Digo, e ti garantí, está ben. Muy rico. Non che dá ningún malestar desto. No. A ver. Que lle quito dulzor a nocilla. Ben, entón, que gracia Ah, ten? vale, eso digo porque non si, bueno, non sei. Bueno, hai que Home, probar, vai. hai que No, probar. no, Hai que É o probar. mellor bocadillo do mundo. Eu isto vino cos propios ollos un home, un amigo meu, comendo unha empanada de sardiñas e mollando no café con leite quente. Ah, eso sí que... Pero como si fora un biscoito, collendo a empanada sardiñas, soba, e mollando no café con leite o que lle botar azucre. Ai, Dios mío. Buah. Isto vino eu, Bo. Isto vino eu. E di, no comer. A xente non está ben. Bueno, José Ramón, está ben a idea, é unha idea, vale. Grazas por chamarnos. Moi ben. Tocayo. Boas noites a todos. Igualmente, Veña. que teñas unha feliz noite. Saúdos Moitísimas grazas. para Muxía. Muxía era, no. Para Camarín.